Sen estar na orde do día a problemática do parking Europa, volveu o pleno de Lalín. O alcalde recriminoulle ao PSOE a súa política panfletaria, dixo, e a súa teima de poñer sempre o pau na roda para trabar a xestión do goberno. Se vostede lle vale que nas reunións internas de vostedes, que tamén debían ter un pouco máis de discreción, lle queiran propoñer ao señor Caamaño a ver se pode falar co fiscal xeral do Estado para que no caso do parking a ver se nos poden chamar a declarar. Se vostede lle vale ese tipo de política rastreras e miseras, creo que por eso traigo ao cocido o día de mañana. Pero que o falaron, perdón, usted ríase, pero o que falaron o seu grupo é certo. E miren os olhos, é certo ou non é certo? O que? Falar desas cousas que está. Eso son os que normalmente van que ver. Sí, señor, que a mí dixéramo. Dixo Crespo nun momento en que abroncaba o PSOE por repartir folletos en contra da piscina climatizada o día da Feira do Cocido. Para o alcalde foi un xesto rastreiro que demostra o pouco que lle importa ao PSOE o pobo de Lalín por difundir unha mala imaxe no día que máis xente o visita. Eu lamento. Vostedes non se disculpen públicamente por esta mentira a sabiendas. Eu non llevo a contestar a ninguna provocación de vostedes. Contestará un concejal ou un omnisciente editorial, pero desde logo eu non llevo a contestar, salvo que vostedes queiran volver á normalidade e pidan disculpas públicamente, que non pasa nada. O voceiro socialista asegurou que foi el quen lle advertiu que sería ilegal facer unha piscina sen vestiarios e ratificouse nas denuncias do panfleto porque dixo o que denunciaba era os derroches do goberno local. Sempre intentamos axudar, nunca puxemos atrancos. Pondríamos atrancos a cousas que non estamos de acordo. Desde logo que a piscina, que vai facer aí tendo unha en pleno uso con 16 anos, non estamos de acordo. Todos os atrancos que podamos facer aí, faremos. Ahora xa é imposible, porque xa está solicitando o plan E, e habrá que facer. Parece un derroche máis.